A actuación consistente na instalación dunha rede de saneamento con pozo de bombeo no lugar dos Mosqueiros, na parroquia de Castiñeiras, ascende a preto dos 44.000 euros. A finalidade das obras non é outra que conseguir eliminar varias zonas de vertidos de augas residuais que van directamente á praia, o carecer actualmente deste servizo. A actuación, que será realizada pola empresa Nemesio Ordóñez, conta cun prazo de execución de 3 meses. Un grupo de casas moi importante que non tiñan pois, digamos, a posibilidad, salvo o bombeo, de ter o alcantarillado, e por iso algunha delas pois, viña vertendo ao mar. Conseguimos que esa situación se revertira a través do proxecto que temos licitado. O alcalde referiuse tamén á recente licitación de dúas importantes melloras na Edar de Couso, que permitirán darlle solución dunha vez aos problemas de vertidos e malos olores da instalación, tantas veces denunciados polos veciños afectados. Se acaban de licitar e aprobar dúas importantes melloras para maximizar todos os traballos que se fixeron a prol de que non dera ningún problema esa planta. Eu creo que aparte de que mellorou moito con estes dous proxectos, pois vai a ser definitiva o que é o bo funcionamento de esa edar e dos lugares donde teñen bombeos.